volto axiña. Vai, quería acompañar a dama nesta data tan sinalada, mas non vai ser posible. Vai, vou esperar chisos. Isto debe ser Alfonso X, ese das cantigas. Rosalía de Castro, García Barros, Burros, Roberto Blanco Torres, Otero Pedrallo, Castelao. Miren, vostedes saben o Cunqueiro, Educador Blanco Amor. Home, este Carlos Casares, a que lle dedican hoxe o día. Pero está ben acompañado os seus fillos ilustres. Pero aínda falta moitos. Xan vai coller leño o monte, xan vai compoñer os textos, xan vai podar as viñas, xan vai campañar os tempos, e leva fora o muíño, e trae escume co teño, e vai a fonte por auga, e vai a misa cos nenos, e fai o leito e o caldo. Xan, en fin, é un xan completo, desos que a cada muller lle conviña un polo menos, pero cando buscas un xan, case sempre atopas un Pedro. Pobre Rosalía, se viviras hoxe, comprobarías que o mundo está chechiño de xans. Os mortos daquel verán, mesmo me gustaría velo. Bos días. Bos días. Sei que non se topa na minha casa. Pois non, dixo aí unha nota. Chamarme, vou na facultade de Filoloxía. Volto axiña. Vai, eu que tiña unha gana de falar con ela e non vai ser posible. Os mesmos nos pasos outros, pero seguro que volverá axiña. Xa hoxe teño presa, ocupacións urgentes. Ben merece vir a esta casa con tempo. Se sabe ben que a conversa da dama é moi leda. Xa, pero como xa te dixen antes, ando ocupada. Logo, se non é moito preguntar, de que traballa vostede? Nada, un chisco de política. Vaya, miren vostedes que teño a miña beira un político. Pero vostede non debe ser na televisión. Certo, non sabe deses chistes, pero por que sabe vostede? Porque fala un bo galego. E os que saben na televisión non se lles entende nada. Non será para tanto, mociña. A miña voz xa di en que idioma ladra. Mira que melloraron moito. Vai a falar, non mos queira disculpar, non teñen vergoña. Señora, esa actitude chámase demagoxia. Non me venen con palabras raras. Se cobran na nosa terra e ven que cobran, teñen que aprender a nosa lingua. A miña irmán tivo que marchar para Alemania e aprender alemán. Eles, aquí, non saben falar un bo galego. Coña, todo isto é unha farsa. Pero mire vostede, que polo galego estás a facer moito. Cómics, charlas, libriños... Pois é que todos sexan cómics e non lle vexo moito adianto. Eu non podo compartir esas ideas. Mire que estamos a facer moito por ela. Hoxe mesmo fai unha boa actividade festeira. Un día, miña peneiriña, un día. E os demais días, que? Eu xa dixen que non compartí esas ideas. Vostede me parece que é dos que vamos da feira e voltan cos do mercado. Son dos que asinte aquí. Eso sí que non o doido. Pero de que se ri vostede? Señor, onde vostede sinala, levar a carteira. Ben, moi desconfiada, tiñamos a festa. Pola miña parte, que non sexa. Miren, que lle acabo de topar un artigo
perigo para vir recoller as farangullas que nos sobran os demais. Tráeme en memoria un episodio sucedido hai anos nas terras de Limia. Pero, de cando é iso? Do ano 1992. Ai, se mesmo parece escrito para agora. Si, e vostedes os políticos non fan nada para lanzar este problema. Bueno, vou me indo que como se dixe non teño presa. Vale. Saúdos. Chao. Pero vedes saúdos de parte miña. De parte de quen? Bueno, deixémoslo así. Se non lle vai algo polo carreiro. Todos os políticos son raposos vellos.